Ola a todos, vos parastervos a pensar cantas veces na nosa historia levaremos cantado a Carolina, a Palmira, cantas veces se tocaría a Alborada de Vega. É imposible, porque primeiro algunha vez intentámoslo todos, e segundo porque a través do tempo a música tradicional normalmente foi nos deixando as melodías e as letras, pero non moitas veces non nos deixou as interpretacións, entre outras cousas porque ata hai pouco máis dun século non se podían facer grabacións sonoras. A primeira foi en 1904, a do coro Aires da Terra. Aquilo foi como un milagre, tenen un disco, gotas, muiñeiras e alalás. Claro que tamén é certo que non era fácil facer unha grabación sonora. A maior parte das grabacións da música galega fixéronse na segunda metade do século XX. E douvos un dato, entre 1975 e o ano 2000 graváronse case 10.000 temas. Estaredes vos preguntando, quen nos contou todos? Pois contounos todos o protagonista do Alalá desta noite, Xaime Estévez. É músico, pero tamén é musicólogo. É profesor de gaita e investigador, é un enorme gaiteiro e unha persona encantadora, xo ides coñecer agora. A parte de contabilizar eses temas, Xaime catalogounos e fixo un estudio pormenorizado e minucioso de intérpretes, instrumentos, estilos, en fin, que imos aprender un montón de cousas sobre o noso patrimonio musical. A maiores imos escoitar música e imos aprender cousas concretas. Por exemplo, vos sabedes cal é o tema musical da música galega que foi grabado máis veces? Ide facendo postas, ao final do programa contámosvolo. A música sempre está na vida de Xaime. A do piano, que xurdiu da vocación e de moitas horas de estudio e de tecla. A da zanfona, que tivo un frechazo xa de adulto. Ou a do acordeón, co que mantén unha relación moi apaixoada. E no miolo da cuestión está a gaita. En todo caso, a historia de Xaime ca música iniciouse nos 70. Nos 80 xa daba clase nun conservatorio. Nos 90 fundou el mesmo un conservatorio. E no 2006 doutorouse con esta tese, as grabacións da música galega desde 1975 ata 2000. Un minucioso análise das grabacións sonoras dunha época clave para entender a evolución da música galega. A música significou para min toda a miña vida, porque empecé de cativo, na miña casa non había especial, non había tradición musical, pois descubriron que se me daba ben e foi un descubrimento que ademais a miña familia teño sempre que agradecerlle que levaran con moitísima ilusión, non? A paixón de Xaime pola música naceu do seu propio talento. No seu entorno familiar non había músicos. Quizais sexa certo, como din os vellos gaiteiros, que un nace ca música na cabeza. Xaime tamén a tiña, aínda que a finais dos 60, cando el era un cativo, o que soaba a través da radio eran os grandes triunfos de Ángel Nieto ou a voz inesquecible de Nino Bravo, o que Xaime imitaba subido ás mesas e cantando o famoso Libre. Pero ocorreu algo que o cambiou todo. Aos 10 anos seus pais regaláronlle unha gaita, entón todo quedou a un lado. Tan pronto a tivo na man, Xaime aprendeu a tocala do oído, pero seus pais deron un paso máis, matricularono no Conservatorio de Vigo. Foi sempre un chaval moi responsable, moi responsable. A él nunca fixo falta reñirlle, nin decirlle nada. O que pasa é que hubo un momento que se lle facía difícil, porque incluso lle dio o cuello pa sacar adiante, e o pai dixolle: aí, tes que seguir, e reñirlle. E de outra ocasión dixolle: che compro unha moto, pero terme que tocar a danza de fuego, como é? Sí, la danza de fuego.
E conseguiu tocarlla e comproulle unha moto. Xa era un poquinho algo maior, sí. Sí. Ou menos. Sí. Tanto esforzo valeulle a Xaime non só aquela moto, senón tamén a carreira de gaita co mestre Enrique Otero e a de piano, na que, por certo, sacou matrícula de honra nos 3 primeiros cursos. Con 18 anos xa era mestre no Conservatorio Superior de Vigo e con só 23 fundou o seu propio conservatorio. Ten un don especial, que ten unha responsabilidade extraordinaria. Jamás nos deu ningún problema. E sempre tomaba as decisiones. Cando viña a dicir isto, pero xa con decisión tomada. Eu fun daqueles clásicos pais que consiguen aquilo de dicir non se parece moito ao pai. Quereme entender, non se parece moito ao pai. Entendes? Porque saliron moito mellor que eu. Esa é unha satisfacción grandísima. Ele empezou a saga musical porque na miña familia non houbera ningún músico profesional. A parte do todo o que significa ter un irmán maior, e a parte da convivencia, das pelesas e de todo isto, non? Realmente foi o meu mestre de gaita e, bueno, pois, pasei moitas horas tocando con el ou con el de director e, bueno, para mí foi unha época moi doce, non? Moi bonita. Se no Conservatorio Xaime se formou na parte máis académica da música, na rondalla da Brente formouse na máis espontánea, nesa que non ven nos libros, na máis festeira. Así que aquel Xaime adolescente desfrutaba igual entre pentagramas e partituras que tocando a gaita entre amigos e charrascos. E que aos 15 anos todo pode resultar tremendamente divertido. Unha vez, lembrome que tocando aí en Tamega nunha festa, estaba eu tocando de solista, estaban as rapazas bailando e a unha caíxolle a falda e quedou en panos menores e empezamos todos a rir. Claro, todos podían rir, pero eu que tocaba a gaita era máis difícil rir e seguir tocando, non? Volver a tocar cos da rondalla tantos anos despois foi para Xaime toda unha experiencia. Aínda que as caras cambiaron porque hai 20 anos os seus compañeiros eran outros, o espírito é o mesmo. E con eles tocou por todas as parroquias e lugares de Mos cando era rapaz. E esas vivencias forman parte tamén da súa alma de músico. Unha das cousas moi positivas que teñen este tipo de actividades é que aúna a todas as idades. Aquí tanto tan nenos pequenos como vellos. E iso é maravilloso, porque eu creo que é o que fai falta na sociedade, tipos de actividades que aúnen as xeracións e non estén os vellos nun sitio aparcados. Eso, eu personalmente creo que coincide moita xente comigo, me parece que non debía ser así. E isto é un exemplo de que pode haber outro tipo de actividades que nos permitan a todos convivir e aprender un dos outros. Dicían os gaiteiros vellos de antes que non facía falta, por exemplo, estudiar música, saber solfexo para tocar a gaita como é debido. Ti que opinas dese tema? Pois que os vellos gaiteiros teñen toda a razón do mundo. É certo, non se aprende igual, non se toca igual tocando cos maiores, cos que nos traen a tradición, que pechado nunha clase con as partituras, non? O alumno ten que ter a capacidade de escoitar algo e sabelo reproducir sen necesitar a partitura, porque a partitura non é música, o sea, a partitura é un papel con símbolos. A música é o que sale do artista ou do instrumentista.
unha persona concienzuda no traballo e iso transmítese nas clases tamén. Foron os meus primeiros comenzos ca gaita e a día de hoxe é o que me dedico, polo tanto foi importantísimo, non? Ademais, el foi o que me guiou toda a miña carreira musical. Foi o meu mestre, pero o meu mestre con mayúsculas, estos mestres que marcan na vida, sobre todo pola súa forma de ser, pola súa forma de explicar. Meteume o gusanillo da gaita, pero con cariño, o sea, sobre todo me ensinou a querer a gaita, a querer o instrumento. Despacio, despacio. O carácter didáctico de Xaime é algo que lle ven de familia. É mestre de secundaria, como tamén o foron súa nai e seu avó. Só que el dá clase de música, e aquí é onde aúna as súas mellores cualidades, paixón pola asignatura e as mellores técnicas de pedagogía. Vamos a colgar a cabeza do brazo, vale? Vamos con música? Sí. Simplemente bailar, un baile sencillo entre eles, en círculo, pero estaban todos facendo o mismo, estaban todos conseguindo xuntos algo, e iso para o que é a psicoloxía dos rapaces e do grupo é moi importante, porque de algún xeito está enviando unha mensaxe de que se queren poden facer xuntos cousas moi interesantes, non? Vendo a Xaime traballar nas súas clases, un detecta rapidamente o seu interese por ofrecerlle aos alumnos outros xeitos de entender a música e de desfrutala. Teñen sorte estes rapaces. Good morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Guten Morgen, guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen. Buenos días, vos días. Buenos días, vos días. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. A veces eles non saben que cantan ben. Pasa a veces, ven, ti dice, mira, macho, ti faz moi ben, pero moi ben. Entón, bueno, eles, a veces incluso coincide que os que o fan millor son os que matemáticas ou lingua teñen peores notas, os peores estudiantes. A veces pasa, Os alumnos, para min, son do máis importante que teño nesta vida, e eu creo que eles esas cousas se dan conta. Eu vou a clase feliz de ir a clase, e eu vexo que eles veñen tamén ben a clase, veñen contentos. Para min eso é fundamental. A partir deso, intentar pois educalos no sentido profundo da palabra, non? Vendo a este Xaime de agora, mestre e investigador, é difícil imaginalo nesta outra etapa. Tiña 16 anos e percorreu toda Galicia coa Orquestra Radio, de verbena en verbena, de palco en palco. E tamén cantaba, sobre todo as cancións de Javier Gurruchaga e a Orquestra Mondragón. Iso sí, todo isto alternando sempre cos concertos no conservatorio. Uns anos despois, a súa experiencia como músico ampliouse. Foi na Mili, coa banda do Cuartel de Barreiro. E xa para completar o asunto e vivir da música desde todos os ángulos, un día decidiu marchar para Alemanha e tocar pola rúa. Foi con Rosa, daquela a súa noiva, hoxe a súa muller. Desde logo, esta foi unha etapa intensa, musical, académica, festeira e ata bohemia. Deses anos, Xaime conserva un montón de amigos nun montón de sitios, pero sobre todo conserva unha curiosidade permanente por todo tipo de música. Esa curiosidade axudoulle na súa tese doutoral, este enorme libro que recolle as grabacións da música galega desde 1975 ata o ano 2000. É unha análise profunda da música que se facía neses anos, con datos de case 500 grupos e duns 10.000 temas. A idea é que os centros de ensino, os medios de comunicación ou calquera que o precise teña onde consultar calquera dúbida. Imagino que atoparías algunha xoia por aí e algunha cousa esquecible tamén, supoño. Sí, o que pasa que é curioso, a mí me interesa todo. Outra cousa é que guste, ou que estéticamente che pareza bonito, ou que... pero hasta as grabacións que o mellor están mal feitas, teñen un valor didáctico terrible. E sí que hai cousas curiosísimas, non? Así por decir algo, pois atopas a Sara Montiel cantando Xafunga Marín, un disco, un single, ou o último outro día, pois un disco de Llongueras explicando como peina, e resulta que hai unha fotografía no propio disco de Ana Quiro. Quen iba a decir que a través da música galega e tal, pois chegas a Llongueras, pois mira, pois sí, hai un punto de conexión, o sea que ao final todo é interesante. Neste traballo de Xaime Estévez, un pode repasar a historia da nosa música neses anos de tanto cambio. Nos 70, por exemplo, quen non cantou a Fuxan os ventos ou non escoitou a Milladoiro. Eran os inicios do folk galego, pero tamén do pop galego. Tiñan enorme éxitos Tamara e Andrés do Barro. Nesa época soaba tamén a chamada canción lixeira en discos comerciais de artistas como Juan Pardo ou Ana Quiro. Triunfaban as voces femininas de María Manuela e de Pilocha.
Nos 80 ca movida cantamos en galego temas dos Resentidos de Antón Reixa e xa nos 90 xurdiu o rock bravú dos Diplomáticos, por exemplo. En fin, que Xaime pasou alrededor de 3.000 horas buscando en todo tipo de arquivos, en tendas e ata nas estanterías dos amigos para facer este traballo de investigación. E deste xeito a súa tese converteuse no primeiro estudio científico de análise e clasificación dunha das partes máis importantes do noso patrimonio cultural. Hoxe en día, probablemente teñamos máis acceso á música galega, tradicional ou non, escoitándoa que escoitando a nosos maiores. É que antes había que ir a unha festa, a unha romería, a un serán, e escoitar directamente o gaiteiro para poder aprender del. Efectivamente, agora eso cambiou, porque ten unha importancia grandísima as grabacións sonoras. E iso é bom. Eso é así. É o que hai. É o que hai. É o que hai. O que non é bo é, por exemplo, que a xente nova chegalle moitas veces antes a cultura mundial que a propia. E iso formativamente, digamos, non é bo. O mellor é ter claras as raíces, valorar o propio, saber onde estamos e despois voar. Cuando toca, lo siente y eso se nota, se transmite. O sea, lo pasa bien tocando, cualquier instrumento que haga. De sempre fomos grandes amigos, grandes, pero que eu podo decir que o aprecio tanto como se fora o meu fillo. Como eu os que veía que destacaban, os incitaba que foran ao conservatorio, el foi ao conservatorio. E entón, el, dende aquela, di que a culpa de que el sexa músico, pois é miña. Eu penso que non, tiña os genes da música e o único que fixen foi darlle un empurrón. O método que utilizou Félix con Xaime chamase mayéutica. En que consiste? Pois a mayéutica basease en algo moi sinxelo, en sacar de cada alumno o mellor que leva dentro. A Xaime funcionoulle e cando volveu de estudiar musicoloxía en Madrid, decidiu abrir con Felipe, seu irmán, este conservatorio en Vigo, o Mayeusis. E funcionou tan ben que en só 10 anos tiñan matriculados a cerca de 1000 alumnos. Aquí Xaime practicou cos seus alumnos o método que un día o seu profe Félix practicara con el, pura mayéutica. Foi unha etapa moi interesante, moi intensa, de moito traballo, pero que realmente aportoume moita profesionalidade, moito coñecemento do mundo da educación, do mundo da música, do profesorado. Aquí invitamos a moitos profesores de alto nivel estranxeiros, tivemos profesores lituanos que todavía siguen, algún deles, aprendín moitísimo deles, aprendín moitísimo dos profesores cubanos, argentinos, checos. Intercambiar experiencias con mestres de outros lugares do mundo, de outras culturas, fixo que Xaime poidera contrastar e entender mellor o lugar que ocupa a música galega no mundo. E aínda máis, axudoulle a reflexionar sobre algo que despois precisou para elaborar a súa tese, determinar que é e que non é música galega. Vos que opinades? Este arranxo para piano e gaita, por exemplo, credes que é música galega? Que é música galega? Pois sí, é unha pregunta moi interesante porque eu tamén me fixen. Para mí, música galega pode ser calquer tipo de música que use a cultura galega en calquera das súas manifestacións. Música galega é a que utiliza instrumentos da cultura galega, que utiliza o idioma galego, a que usa letras de escritores ou de poetas, ritmos, formas da música popular,
Neste minucioso traballo, Xaime identificou case 500 formacións que clasificou en 12 categorías diferentes, desde as cantareiras ata as populares bandas de música que tiveron sempre unha enorme presencia e que foron canteira doutras formacións, como as charangas. E, por suposto, categoría aparte, teñen os gaiteiros solistas. Por certo que a gaita é, segundo este estudio, un instrumento que máis veces aparece nas gravacións galegas. Pero que ocorre cando se lle suman instrumentos ou ritmos procedentes de outras culturas? Isto é algo que sempre deu moito que falar, o punto no que a música tradicional se converte en folk. O folk é unha manifestación máis da música. Eu non vexo incompatibilidades en que a música pois incorpore... Vamos a ver, estou falando de incorporar instrumentos da tradición galega. Despois o folk tamén incorpora instrumentos alleos, etnográficos, de outras culturas e demais. Bueno, por eso é tan importante educar, é dicir, formar debidamente a xente, os rapaces, educalos, para que podan separar, ter claro pois, de onde estamos, cal é a cultura galega, o esencial, e despois, se iso o teñen claro, pois o demais pode, digamos, degustalo sin maiores peligros. Globalización sí, pero sabendo desde onde parteu, non empezando polo final, sería o bo. Claro, a globalización sí, pero si contan con nós para esa globalización, non si é a costa de nós. O taller da Universidade Popular, a ver se está Xaime Rivas, que é o artesán desta zanfona, a ver se me dá os consellos para seguir afinando a ben. E tamén, a ver se está Anxo Pintos, que é o meu mestre, a ver se me dá algunha partitura para seguir tocando. Xa vedes que a música asolaga a vida de Xaime, enche todo o seu tempo, tamén o pouco que lle queda libre entre os seus labores de mestre, investigador e músico. Ese espacio para o lecer, el desfrutou con máis música, neste caso na Escola de Artes e Oficios de Vigo, porque últimamente anda completamente enamorado, ten un asunto de amores con algo chamado zanfona. Encandiloume o son desde fai moitísimo tempo, e resulta que despois descubres que Perfecto Feijóo, Santalices, o propio Antón Corral, que empezaron ca gaita, e despois é como unha evolución, non? O gaiteiro despois dice, pois a zanfona tamén, non? Pois iso que o da zanfona foi algo así como amor a primeira vista. Algo debe ter este instrumento que atrapa irremediablemente a aqueles que teñen a tentación de tocalo. De feito, o mestre que lle vai descubrindo os segredos da zanfona é Anxo Pintos, outro gaiteiro que un día quedou prendido dese son que ás veces chora, ou láiase, ou canta. Xaime é un alumno aplicadísimo, aparte de ser un home dunha grande bonhomía e, bueno, hoxe é un experto tocador do instrumento e a verdade é que estamos agradecidos e contentos que faga unha labor de divulgación deste instrumento e da música tradicional en sí. Anxo, aparte de un excelente profesor e excelente persoa, cando lle pedín axuda para todo o tema da música galega, de investigar e tal, pedinlle axuda a moita xente, pero el axudoume dun xeito especial.
pois este señor que temos aquí pois foi o meu primeiro profesor de gaita que tiven aquí no conservatorio alá polos anos 85. Os meus pais me preguntaron, non, que querías tocar, que quería tocar para cando empecé a estudiar música. E eu lle dixen que quería tocar a gaita. E meu pai, claro, quedou sorprendido. En principio dixo, pero a gaita, non queres tocar, non sei, o piano? E eu lle dixen, bueno, mira, papá, eu toco o que queiras, pero a gaita tamén. Hoxe temos un superior de gaita, unha titulación superior. Eu creo que cando empezaba Xaime, o sea, nin se soñaba eso. E hoxe eu creo que os gaiteiros do conservatorio saen super formados e en parte foi porque alguén estivo dando clase nun conservatorio, non? Desde que temos constancia dos primeiros gaiteiros da historia, a forma de transmitir foi sempre dos vellos aos novos, a través do oído e da repetición. Pero houve un momento no que algo importante cambiou e Xaime Estévez foi un dos responsables. Con tan só 18 anos, converteuse no segundo mestre de gaita da historia nun conservatorio. O primeiro fora Enrique Otero, a quen sustituiu Xaime no 83. Tocoulle loitar contra aqueles que non querían a gaita dentro do ámbito académico. Por sorte, gañou Xaime e conseguiu aprenderlle a alumnas como a Rebeca, que hoxe son mestras de outras gaiteiras como a Lucía e a Ángela, capaces de tocar melodías que nos abren outras perspectivas. O que imos escoitar non é unha moiñeira tradicional, é outro rexistro, o da música de partitura moderna. Que repercusión crees ti que tivo o feito de que a gaita entrase no conservatorio, que está tendo e que terá? Eu creo que positiva. O conservatorio aporta pois unha seriedade para aqueles que queren profundizar. De feito, eu creo que os alumnos que van agora ao conservatorio moitas veces o proceso é que empezan dun xeito tradicional, a veces incluso do oído ou nun grupo que teño cerca na casa, pero cando se empezan a interesar, bueno, e agora que fago eu? Agora como profundizo? Bueno, pois teñen esa opción do conservatorio que ademais lle dan unha titulación que, como sabemos, neste mundo nunca sobra. Supoño que o feito da partitura elimina tamén, de alguna maneira, o contacto co vello gaiteiro, ca filosofía dos vellos gaiteiros. Efectivamente, é un efecto secundario do cambio de ensino. E iso habería que conscientemente minimizalo ou suavizalo, é dicir, porque sí que pode pasar que se desvincule totalmente o ensino da gaita como instrumento tradicional da cultura da propia gaita, non? dos maiores logros de Xaime foi a famosa conciliación, tanto que ás veces o papel de músico confúndese co de mestre e co de pai, porque as súas fillas, Abela e Carmen, que tamén estudian no conservatorio, xogan ca vantaxe de ter clases particulares no salón da súa casa. Eu estaba no conservatorio metido como profesor e demais, e de paso casi que iba eu a traballar, pois foron, de feito, empezaron moi pequenas. Eu estou satisfeito, elas o saben, porque aparte de levar ben o tema da música, o que non é a música, tamén o levan fenomenalmente e, bueno, pois eu nese sentido teño moita sorte. Cando escoito un violín, cando escoito tocadas, realmente é unha satisfacción importante, non? O marxen de que se dediquen máis ou menos no futuro, pero eu penso que eso vai quedar aí para sempre.
Ser parte da historia da música galega é algo que Xaime Estévez se gañou desde neno. Tocou en todo tipo de agrupacións, posúe a formación máis académica, pero a filosofía dun músico tradicional. Ensinou gaita no conservatorio, pero toca onde lle pide o corpo e a festa. Publicou 4 libros, entre eles este sobre a música galega gravada, que hoxe nos serviu de guía para chegarnos a él. E despois de todo iso, segue dedicando a súa vida á docencia e a investigación. Desde logo, Xaime Estévez é un luxazo para a nosa música. E antes de rematar, que temos que desvelar o misterio, cal é a peza galega gravada máis veces? Pois é o Negra Sombra, de Rosalía de Montes. O Negra Sombra, e que a mí dixeronme que se a Rianxeira, que se o himno, que se a Carolina, non. A segunda é a Muller é chantada, que é curioso porque é unha peza instrumental. Entón sería a peza instrumental máis gravada é a Muller é chantada. E a peza máis gravada, vocal e a veces instrumental, é Negra Sombra de Rosalía. E que vaya pezas, a unha máis a outra. Son como bandeiras realmente da cultura galega, non? E agora si non me resisto, tú dixeches que che gustaba cantar. Dicen que me gustaba cantar. E eu quero que me cantes algo. Non sei, unha proposta andaba Xaime Pequeno por aí. Xaime Pequeno por aí, Xaime Pequeno pode escoitarme. Non te enamores, neniña, neniña, non te enamores. Non te enamores, neniña, neniña, non te enamores. Non te enamores, neniña, non te enamores, neniña, das palabriñas dos homes. Cando vexas que me vou a beira do río, e si vou, non vou, si que vou correr o frío. Cando vexas que me vou a beira do mare, e si vou, non vou, si que vou me enamorare. Traballei moitísimo, dende neno. Supoño que haberá moita xente que como a min ou que traballou máis, pero eu, dende logo, sacrifiqueime moitísimo desde sempre polos estudios, por ser responsable daquilo que me iba tocando. Home, hai unha parte de sorte, pero hai tamén partes tamén que son froitos de un traballo, non? Entonces, bueno, dou grazas por esa sorte, por esa parte de sorte, pero tamén son consciente que sin sacrificio, sin traballo, pois non hai nada. Eu síntome un membro máis desa xente que estamos tirando polo carro onde nos toca. Me tocou na música galega, teño moita sorte por iso, e espero seguir aportando e que sigamos pois sendo conscientes de que o que temos é un patrimonio que temos que legar e temos que difundir. A paixón de Xaime pola música naceu do seu propio talento. No seu entorno familiar non había músicos. Quizais sexa certo, como din os vellos gaiteiros, que un nace ca música na cabeza. Xaime tamén a tiña, aínda que a finais dos 60, cando el era un cativo, o que soaba a través da radio eran os grandes triunfos de Ángel Nieto ou a voz inesquecible de Nino Bravo, o que Xaime imitaba subido ás mesas e cantando o famoso Libre. Pero ocorreu algo que o cambiou todo. Aos 10 anos, seus pais regaláronlle unha gaita. Entón todo quedou a un lado. Tan pronto a tivo na man, Xaime aprendeu a tocala do oído. Pero seus pais deron un paso máis. Matricularono no Conservatorio de Vigo. Foi sempre un chaval moi responsable. Moi responsable. A él nunca fixo falta reñirlle, nin decirlle nada. O que pasa é que hubo un momento que
que se lle facía difícil, porque incluso lle dio o cuello para sacar adiante, e o pai dixolle, aí, tes que seguir, e reñiulle. E de outra ocasión, dixolle, che compro unha moto, pero terme que tocar a danza de fuego, como é? Sí, la danza de fuego. E conseguiu tocarlle. Ola a todos, vos parastes a pensar cantas veces na nosa historia levaremos cantado a Carolina, a Palmira, cantas veces tocaría a Alborada de Vega. É imposible, porque primeiro algunha vez intentámoslo todos, e segundo porque a través do tempo a música tradicional normalmente foi nos deixando as melodías e as letras, pero non moitas veces non nos deixou as interpretacións, entre outras cousas porque ata hai pouco máis dun século non se podían facer grabacións sonoras. A primeira foi en 1904, a do coro Aires da Terra. Aquilo foi como un milagre, tenen un disco, gotas muiñeiras e alalás. Claro que tamén é certo que non era fácil facer unha grabación sonora. A maior parte das grabacións da música galega fixéronse na segunda metade do século XX. E douvos un dato, entre 1975 e o ano 2000 graváronse case 10.000 temas. Estaredes vos preguntando, quen nos contou todos? Pois contounos todos o protagonista do Alalá desta noite, Xaime Estévez. É músico, pero tamén é musicólogo. É profesor de gaita e investigador, é un enorme gaiteiro e unha persona encantadora, xo ides coñecer agora. A parte de contabilizar eses temas, Xaime catalogounos e fixo un estudio pormenorizado e minucioso de intérpretes, instrumentos, estilos, en fin, que imos aprender un montón de cousas sobre o noso patrimonio musical. A maiores imos escoitar música e imos aprender cousas concretas. Por exemplo, vos sabedes cal é o tema musical da música galega que foi grabado máis veces? Ide facendo postas, ao final do programa contámosvolo. A música sempre está na vida de Xaime. A do piano, que xurdiu da vocación e de moitas horas de estudio e de tecla. A da zanfona, que tivo un frechazo xa de adulto. Ou a do acordeón, co que mantén unha relación moi apaixoada. E no miolo da cuestión está a gaita. En todo caso, a historia de Xaime ca música iniciouse nos 70. Nos 80 xa daba clase nun conservatorio. Nos 90 fundou el mesmo un conservatorio. E no 2006 doutorouse con esta tese, as grabacións da música galega desde 1975 ata 2000. Un minucioso análise das grabacións sonoras dunha época clave para entender a evolución da música galega. A música significou para min é toda a miña vida, porque empecé de cativo, na miña casa non había especial, non había tradición musical, pois descubriron que se me daba ben e foi un descubrimento que ademais a miña familia teño sempre que agradecerlle que levaran con moitísima ilusión, non? E comproulle unha moto, xa era un poquinho algo maior, sí. Sí. Ou menos, sí. Tanto esforzo valeulle a Xaime non só aquela moto, senón tamén a carreira de gaita co mestre Enrique Otero e a de piano, na que, por certo, sacou matrícula de honra nos 3 primeiros cursos. Con 18 anos xa era mestre no Conservatorio Superior de Vigo e con só 23 fundou o seu propio conservatorio. Ten un don especial, que ten unha responsabilidade extraordinaria. Jamás nos deu ningún problema. E sempre tomaba as decisiones. Cando viña a dicir isto, pero xa con decisión tomada. Eu fun daqueles clásicos pais que consiguen aquelo de dicir
non se parece moito ao pai. Quereme entender, non se parece moito ao pai. Entendes? Porque saliron moito mellor que eu. Esa é unha satisfacción grandísima. El empezou a saga musical porque na miña familia non houbera ningún músico profesional. A parte do todo o que significa ter un irmán maior, a parte da convivencia, das pelesas e de todo isto, non? Realmente foi o meu mestre de gaita.